Hoxe, en Proxecto Neo... Prepárate para responder esta pregunta. Por que non fumas? Boa pregunta. Pero nunca consumir. Non hai ninguén que fume. Analiza o panorama. A mellor forma de deixar de fumar é non empezar. Aulas sen fume. Amigas e amigos, benvidas, benvidos. Somos Proxecto Neo, o programa Modelo Burela emitido a través de Radio Foce, Radio Baladora na Mariña. Agora mesmo entramos no programa 417. O programa desta tarde está dedicado ás aulas sen fume. Este programa aposta pola vida. O primeiro convidado que xa nos acompaña é Brais Sisto, deportista e estudante de primeiro de ESO. Aulas sen fume é un proxecto de Servizo Galego para a Prevención do Tabaquismo. Brais Sisto, benvido ao Proxecto Neo. Moitas gracias, Nico. Con toda a práctica que levas entre micros e cámaras, imagino que non estarás nervioso. Que va, estou moi tranquilo. Canto tempo lle dedicas a semana a isto do deporte? 3 veces a semana entrenamos e despois partidos o fin de semana. E o consumo do tabaco? Nunca consumín e espero nunca consumir ni probar nada. O protagonista da seguinte conversa será Jairo Campo Vázquez, educador, deportista e xestor do deporte. Despois de falarmos con Jairo Campo, estará con nos o ilustrador do deporte, Jorge Kelly, xogador do Burela Fútbol Sala da primeira división. Bos días, presidente. Benvido a Proxecto Neo. Benvido ao Proxecto Neo, Jorge Kelly. Bos días. Encantado de estar aquí con todos vos. Alguna vez fumaches? No, nunca. Nunca chegaches a sentir presión social por non fumar? No, a verdade é que non. A miña familia está moi... inculcanos moitos hábitos saudables. Non hai ninguén que fume. Nunca o vimos como algo normal. Es que fumar limitaría en algún ámbito profesional, persoal, social, familiar? Sobre todo no profesional, pois igual sí que te pode condicionar ao aspecto físico, sobre todo. Eu creo que o principal problema é a nivel de saúde. Crees que ser non fumador beneficiate positivamente en algúns ámbitos? En todo. Se ti consumes tabaco, estás queimando o corpo. Que le dirías a un adolescente da nosa idade sobre este tema? E pensar se é algo que necesitades. A resposta é moi simples. Non necesitas para nada. Fumar non che dá absolutamente nada. Jairo Campo Vázquez, deportista que rexeita o consumo de tabaco porque aposta por a vida. Jorge Kelly, xogador do Burela Fútbol Sala. Moitísimas grazas. Moitas grazas a vos. Gracias a vos. Últimos minutos do programa recibiremos a visita de Maite Lanza, traballadora social, técnica de prevención na unidade de drogodependencias de Burela. Benvida a Proxecto Neo. Encantada de estar aquí, gracias por invitarme. Dá máis do panorama ou xa estivo peor? Ben de todo, non está. Ti, dende cando levas traballando neste servizo de saúde? Vou cumplir este ano os 28 anos traballando aquí. Cantas persoas podes chegar a atender ao longo do ano? No ano 2023, en total, atendimos a 132 persoas con problemática de alcohol, 85 de tabaco, 108 de opiáceos, 74 de cocaína, 32 de cannabis, 10 que viñan por dependencia do xogo, 5 por benzodiazepinas, que é un tipo de fármaco, e unha por ketamina. En relación a outros anos, estos datos son alarmadores. Aumentaronos moitísimo os pacientes, as persoas que queren deixar de fumar tabaco. Cantas persoas haberá que necesitan imperiosamente ese tratamento, mas non acaban asistindo? O primeiro paso para vir ao centro é darte conta de que tes un problema. E ás veces necesitamos apoio dos que temos ao rededor para darnos conta de que temos ese problema. Agora, durante 30 segundos vou ser así malvado, entón vouche preguntar se fumache. Sí. Pois contanos como deixache. Antes de decidir ser mamá, definitivamente dixen isto hai que quitarlo do medio. A mellor forma de deixar de fumar é non empezar, porque despois sempre podes ter ese pequeno desexo ou esa pequena tentación de recaída. Non pode haber mellor final que ese. Maite Lanza, traballadora social, técnica de prevención da unidade de drogodependencias de Burela. Reiteramos o que decíamos antes, máis vale un bon desengano que andar enganado sempre. Moitísimas grazas. Moitísimas gracias a vos, fixemos moitísima ilusión estar aquí. Protagonismo Neo.